Para Vela Furtiva, Crea Fogar é unha oportunidade para mostrar o seu produto, para que todas aquelas persoas que non o coñezan poidan entrar en contacto directo con el, que o poidan ver, que o poidan tocar, que o poidan oler. Vela Furtiva considera que un evento como Crea Fogar é moi relevante porque contribúe a dar visibilidade a un sector que a necesita moito. Vela Furtiva vai aportar a Crea Fogar un proxecto de deseño e mobiliario 100% galego, cun ADN, unha filosofía moi enraizada coa de Crea Fogar, que se sustenta en 3 piares fundamentais, que son, por unha parte, a cultura galega, a artesanía e a sustentabilidade. Vela Furtiva vai aportar ao espazo de Crea Fogar varias pezas de mobiliario, unha delas inédita que imos fabricar especialmente para este evento e, ademais diso, imos dar unha charla na que imos explicar o proceso de creación dunha colección de mobiliario, polo que convidamos a todas as persoas que estean escoitando a que se unan e veñan ver esta charla.